Cada ano as compras de marisco para a cea de Nadal comezan máis pronto. Moitas persoas prefiren compralo antes e conxelalo para forrar cartos. A pesar diso, nos últimos días do ano, as prazas rexistraron numerosas vendas. As vendas van ben, porque que non hai moito material. Co tempo que mal que estuvo non puderon ir ao mar ao dereito. A ver, vaise vendendo bastante ben, a xente demanda moito produto. Non temos esta semana porque hubo moi mal tempo, entonces as pescas foron moi pequenas, pero bueno, non hai queixa. Os prezos eleváronse polos temporais das últimas datas, especialmente mariscos como as centolas ou os percebes. Subeu, referente a semana pasada, subeu un pouco. Sobre a centola subeu un pouquiño máis, o camarón tamén e o percebe polas nubes. Despois o resto mantúvese. Non hai marisco ao dereito. Non sendo a ameixa que aguantou un pouquiño o precio, despois o centolo subeu moito. O nécora xa non hai. E o boi é de fora o que hai. As centolas, a pesar da suba dos precios, foi un dos mariscos máis vendidos. O centolo tuvo un precio hasta ahora un precio razonable. Mexillón moitísimo e babosa. Babosa saleu un montón, e camarón. Pero camarón dun tamaño máis pequeno, non dun tamaño así. Os que se achegaron no último día notaron un aumento dos prezos, pero iso non lles impediu comprar o seu marisco. A ver se teño algunha centola por aí, se me chajan os cartos. Ameixas, zamuriñas para facer unha empanada e teño rape para a noite. Pois comprei unha ralla, comprei 2 chocos, 2 xivas. O máis barato, anticrisis, unhas vieiras e uns camaronciños. E con todo xa comprado, só queda elaborar unha boa cena para despedir ben o ano. O menú, pois, vamos facer as vieiras e os camaronciños, e despois un cordero así asado. O menú, bueno, pois hai un langostinos e unhas ameixiñas e algún camarón. Que vamos a ter? A ver se collo a centola, e teño as vieiras, e hai algo de langostinos. Oh, pobre! Vai ser a empanada, un picoteo de cousas que fan os meus fillos, anchoas, uns queixos tal, unha paleta de castañas, picadiña, porque somos 9, e o rape e as ameixiñas. E as uvas!